Boas noites, benvidos á entrevista en clave electoral. En Telelugo comezamos unha nova programación dedicada especialmente á información sobre as eleccións municipais do 24 de maio. E dentro desa nova programación, hoxe comezamos unha serie de entrevistas cos 9 aspirantes á alcaldía da capital lucense. E o primeiro convidado será Agustín Gallego de Unión, Progreso e Democracia pola capital, por Lugo. Comezamos, ante todo, boas noites, Agustín. Boas noites. Grazas por vir ao plató de Telelugo. Comezamos a desgranar ese programa electoral de Unión, Progreso e Democracia que se presenta aquí na capital lucense. Creo que unha das principais bazas, o que máis defenden, é loitar contra a corrupción. Para elo, queren transparencia nas contas municipais e unha auditoría, non? Sí, efectivamente. Nosotros somos un partido en donde o noso, a nivel xeral, a nosa gran pelea é defender todo aquilo que sea público, defender todo aquilo que sea transparente. En ese caso, somos, estamos levando a batuta a nivel nacional en todos os grandes casos de corrupción que se están vendo neste país, en donde temos querellas presentadas en prácticamente todos os casos de escándalo de corrupción, e nosotros non vamos a dar esa batalla por perdida, porque entendemos que a corrupción, neste caso, é un dos problemas reales polo que o país non avanza e non se genera empleo. En definitiva, vamos a estar traballando aí, como viñamos facendo, e concretamente no Concello de Lugo, non podemos ter apertura de telediarios día sí, día tamén, un alcalde en donde vai camiño dos xulgados, non? É dicir, os ciudadanos de Lugo, teñen que ter un alcalde en donde realmente esteña pendiente dos problemas dos veciños, pendiente dos problemas de gestións municipales. Non podemos ter un alcalde con tantos nubarros encima nestes momentos, non? Entonces, nosotros o que pretendemos é evitar todo eso. Gracias neste caso ás demandas do PID, pois os preferentes van a poder cobrar parte das eleccións, dos problemas que tuveron aí con todas as súas inversións. Entonces, vamos a seguir traballando polos veciños da mesma forma que o fixamos hasta o día de hoxe, non? Propoñen, creo, que incluso se fagan públicos a través da web do Concello certos gastos, unha transparencia total no que é a xestión municipal, non? Sí, neste caso, nosotros, a proposta que facemos, a levamos pedindo en varias ocasións, neste caso, é que queremos unha administración máis transparente, máis clara, non? E máis transparente, máis clara, digo como, non? Mire usted, a transparencia neste caso das contas públicas non nos vale solamente, nosotros queremos ir máis alá, non nos vale solamente que nos digan, as contas que hai para o que se gastaron nesta obra concretamente é tanto, non? É dicir, nosotros queremos saber canto costa o acondicionar, pero con partidas presupuestarias dentro desa facturación desglosadas. Os veciños teñen dereito a saber en que se está gastando o seu diñeiro, non? E indo un pouco por este punto, é dicir, incluso estamos falando de que as empresas municipales, as empresas municipales non son transparentes ao día de hoxe. Nosotros ao día de hoxe temos unha red de empresas municipales con a maior parte dos servicios están caducados. Nosotros temos que evitar todo eso. E evitar todo eso, como se evita? Sendo transparente realmente, e sendo transparente, neste caso, na página web do Concello, que é onde poden consultar todos os ciudadanos, en onde nos aparezca detalladas todas as partidas, que me poden decir, non, que xa están ao día de hoxe. Pois eu digo, non, señores, non están ao día de hoxe, isto temos que cambiálo. E digo que non están porque, por exemplo, poñolle un exemplo, non? É dicir, eu creo que todos os ointes, todos os que nos están vendo van a entender perfectamente. Empresas, por exemplo, como da Hora, como da Grúa, buses urbanos neste caso, normalmente, cando son as ofertas públicas, se presentan as empresas, presentanse a un concurso en donde máis ou menos as que deciden ao final a mesa de contratación quen vai levar o servicio vai por melloras, non? Non sabemos por que motivo esa empresa, a mesa de contratación, eligiu esa empresa. Entonces queremos que esas melloras esteñan incluídas na página web, é dicir, dentro dese apartado queremos que aparezca aí todo, non?
Queremos que aparezca realmente todo relacionado, por exemplo, de hora ou de grúa, pero todo relacionado para que poidan os usuarios consultar dentro desa web todo o que necesiten saber desde canto lles costa un servicio de hora, un servicio de grúa, como anular unha multa, como pagar, por exemplo, as tasas municipales, neste caso, máis transparencia, pero encaixado por aí. É dicir, nosotros queremos os contratos públicos, cousa que non están colgado o día de hoxe, o contrato público de hora ou de grúa, ou de usos urbanos, que calquer persona que teña interés en velo, pois que esteña colgado nesa web. Contratos públicos de empresas concesionarias. Por aí é por onde vamos, porque o día de hoxe, estamos vendo que está todo, vamos a ver, está todo encaixado aí na página web, pero realmente entras e a información esa non a tes, esa información non está. En canto aos servizos municipais, son partidarios das empresas de concesional ou a través de empresas, como hai moitos servizos agora mesmo, ou dunha xestión directa municipal? Nosotros vamos a unha xestión directa municipal, pero temos que ter en conta de dous puntos. Primeiro punto, se esa xestión directa se pode levar desde o Concello sin que nos coste diñeiro, nosotros o que propoñemos é levala directamente. Se hai que facer unha inversión pública, o mellor o Concello non pode, desde as arcas públicas non se pode nese momento afrontar ese gasto, o que facemos sería irnos a unha empresa mixta. Esa é a nosa proposta para todos aqueles servicios en donde se necesite invertir diñeiro, efectivamente. En este caso, empresas, por exemplo, como a da hora, si realmente podemos irnos ao día de hoxe a facer unha gestión directa municipal, posto que temos unhos servicios, neste caso, dentro dese servicio temos unha maquinaria que está pagada, ou se non está pagada está a punto de pagarse, temos que rentabilizala e así poderíamos ter un servicio ahora semi-gratuito, é dicir, con zonas de larga duración, un servicio ben estruturado. Servicio de grúa, por exemplo, servicio de hora, lle poño un exemplo. Vamos a intentar ser máis breves, porque senón vai ser hasta que tal punto, sí, pero esta parte é importante, me vai permitir. Hasta que tal punto é importante o servicio de hora que a anterior empresa concesionaria retirou uns parquímetros que estaban seminovos. O día de hoxe todavía non sabemos en onde están. É uns parquímetros que costan un seu diñeiro e non temos por que pagalos dúas veces. Pasamos xa o de grúa, neste caso, o servicio de grúa, igual que podíamos ir aos buses urbanos, pero, o servicio de grúa neste caso, temos un servicio en donde xa están pagados os vehículos, son vehículos novos porque prácticamente non funcionaron, sabemos que aquí os servicios non funcionan pola mala gestión municipal, entonces, temos que recolocar toda esa maquinaria e poñela en marcha e que lles dé aos ciudadanos de Lugo ese servicio que é o que realmente necesitan, sin necesidade de ter que volver a facer outra inversión económica, é dicir, temos que aproveitalo, hai que aproveitar os recursos. En canto ao urbanismo, cal sería a proposta de UPyD máis señalada? En canto ao tema do urbanismo, temos que, vamos a ver, o tema do urbanismo temos que centrarnos en que hai que facilitar esos empresarios, renovación, plan PEPRI e Urban, porque os empresarios do centro, en todos estes días que levamos de campaña, nos están dicindo o mismo. As medidas son demasiado duras para poderlas levar a cabo, entón o que temos que facer é deixarlles un margen. Poño un exemplo, por exemplo, non poden poñer ningún rótulo en madeira, carece de sentido, non? É dicir, a ver, as cousas desproporcionadas non, pero aquilo que é lógico e ten sentido común, hai que facilitarlo. Por estes famosos planes que temos, que son tan rígidos, non se pode levar a cabo. Nosotros vamos a cambiar eso, vamos a propoñer ese cambio e os veciños poden estar tranquilos que neste caso si vamos a estar con eles para axudar no problema que teñan no día a día, evidentemente, porque non poden ser trabas para abrir negocios. En canto aos servizos sociais, axudar a esas persoas que o están pasando tan mal, creo que propoñen, en canto ás taxas, unha equidade tributaria real e unha reducción da presión presupostaria recadatoria, non? Sí, neste caso, en políticas sociais, o que temos que facer é darlle un vuelco completamente, posto que o día de hoxe o único que son trabas, o que teñen as persoas para solicitar a axuda á lei de dependencia,
a parte da lei de dependencia, isto é un campo que é bastante amplio, pero na axuda a domicilio, por exemplo, centros de día, é dicir, eso ten que ser moito máis rápido, non se pode cargar ao ciudadano, que xa bastantes problemas ten, encima con a carga burocrática, que eso é tremenda, é dicir, hai que ir a un plan consensuado coas demais forzas políticas, porque ten que ser así, a maior parte das competencias as ten a Xunta de Galicia, os concellos están limitados neste punto, pero o que hai que facer é poñer máis empeño en facer un plan entre todos e chegar a un acordo para facer unhas políticas sociais que son necesarias. Nestes momentos hai familias que o están pasando realmente mal e non podemos complicarlo, é dicir, o que hai que facer é facilitar, e desde este partido vamos a facer. Xa como última pregunta, en materia de emprego, como se pode fomentar emprego en Lugo? En materia de emprego, os concellos hai que ser conscientes de que o temos bastante complicado, pero si hai formas de facelo, vale? O que hai que ter as ideas claras e querer ir por aí, non? Temos que deixar de favorecer as multinacionales. Neste caso, eu poño un exemplo, as empresas de alimentación están entrando cos trailers dentro da ciudad para facer a descarga. Bueno, pois esas empresas, en vez de ganar tanto diñeiro e en vez de dar tantos beneficios a final de ano, pois que den un pouco menos e que deixen beneficio na ciudad. É dicir, esas empresas que se vayan aos polígonos industriales, así aproveitamos a generar polígono industrial e apoiar por esa parte a industria dentro do polígono. E despois, por outra parte, esos señores terán que contratar camións para facer a distribución dentro da ciudad. Non podemos permitir esos camións, os trailers neste caso, entrar a descargar en carga e descarga, facilitando o día a día á gran multinacional. O que temos que facer, neste caso, son políticas en donde esas empresas, en vez de ter X empleados, que teñan X máis un. É dicir, a riqueza ten que dar na ciudad, non é solamente cuestión de favorecer os máis ricos, os que máis teñen neste caso. Pois aquí queda esta entrevista a Agustín Gallego, de Unión, Progreso e Democracia. Moitas grazas por estar connosco esta noite, Agustín. Gracias a vostedes e gracias a todos os ointes. E como non, vostedes tamén moitas grazas. E quédense connosco porque seguimos con estas entrevistas electorais. O seguinte será Ildefonso Saavedra, do Foro Lugo Independiente. Boas noites.